Ola amigas, ola amigos, que tal? Son Paco Nogueiras e é un placer estar a falar con todas e todos vos. Estou aquí para contarvos unha cousa moi importante. Seguramente xa o sabedes, pero dicirvos que aquí, na Galiza, temos unha cultura maravillosa. Sí! É unha das partes máis importantes da nosa cultura é a nosa lingua, a nosa fala, ese fío invisible que nos mantén conectados e que está viva, está forte, grazas a que lemos, grazas a que cantamos, grazas a que falamos. Por eso quero animarvos a todas e a todos a que cantedes, a que faledes, a que leades en galego, porque podemos facer absolutamente todo o que nos propoñamos. Podemos tamén facer ciencia, podemos facer deporte, absolutamente todo. Así que, amigas e amigos, facede como a min e usade sempre que poidades o galego.